se aprobaba a compra de 3 cabinas de desinfección e control de temperatura para o que son edificios públicos que imagino que a partir o mes de maio xa podrán empezar a ir coa súa vida diaria, pero que tenemos que tomar esas necesarias medidas de protección para todos os que traballan e para todos os que veñan a este concello. O alcalde facía ademais unha chamada aos dous principais grupos políticos da oposición, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, para liderar unha proposta de pacto social e económico no concello que vaya máis alá das ideoloxías. Un pacto que vaya moito máis alá das ideoloxías. Un pacto que sea realista cas carencias deste concello e cas posibilidades deste concello de axudar a moita xente. Podemos, pero é un momento de deixar atrás calquer tipo de interés político por buscar o interés general. Estes partidos sempre me teñen demostrado que cando hai que buscar o interés de Ribeira foron quen de encontralos, así que espero que lideren, xunto con quen lle fala, esa proposta de ámbito totalmente aberto da sociedade ribeirense nun pacto do futuro, nun pacto de rehabilitación, nun pacto de axuda para todos aqueles parados, para todos aqueles que hayan sufrido un ERTE, autónomos e empresas que teñan sufrido as consecuencias do COVID.